Pois hoxe non podemos xogar. Vamos facer aí dentro do pabellón, vale? Empezamos coa cadea de 1, 2, 3, 2 e 2, vos acordades, non? Ben, vamos xogar no campo grande, que é a raya blanca, se vos fixades, é o campo de fútbol sala. Ninguén pode salirse da raya blanca para fútbol, senón está pillado, vale? No campo grande. Xogamos con charrazos, somos buenos, vale? Si me pilla a mí, dou a Lucía. Si pillamos a este chico, dou a. O que non podemos facer é romper así e pillar, así non podemos pillar. Si pillamos a esta chica, pilla esa chica. Xa me separo dele e ti vas con esa chica. Hasta que todos vayamos a mellor por este campeón. Todos, bueno. Bueno, vou a poñer a Lucía no medio e ahora xa nos temos que soltar e escapar, Moi ben xogado, moi ben xogado, moi ben. Vamos co segundo, mirad. Ahora acordádamos, Ahora, como te chamas? Sofía xa veu que eu corría bastante, verdad? Entón Sofía sabe que se eu vou detrás dela, normalmente te vou pillar, verdad? Si non queres que te pille, dis cacerola. Si te queres arriscar, corres, pero se fago así, si teño peto, quito, cando está. Si non queres que vos pillen os que corren moito, cacerola. E despois, se eu estou en cacerola, e andan por ali pillando, este que... La va a librar, si se cola, xa pode volver a correr. Vale? Deixa os retos, Martín. Yo lo de cacerola por debajo, no. Cuidado cos cacharrazos, Non vayades colarnos un por diante e outro por detrás. Bueno. Mirade sobre todo os de primeiro. A mellor os de primeiro, ás veces son mellores que os de segundo. Mirade. Estes son os petos. Estes son os petos. Estes son os petos, mirad, para metelo, é como se fora un xersei, doy a volta, e ora busco a cabeza, meto a cabeza, e baixo un pouquiño, hasta que o teño posto non podo correr,
Vale. Xa o teño posto. Ahora xa sabedes que xa vi panda, non? Como te chamas? Vou a por María, como eu corro moito, que dis antes que te pille? Me cachen a María. Non vale quedarse moito ao lado de María, senón a María non a pode librar, Entón eu ahora cando vou a por este, por exemplo, ven esta campeona, cólate. Cólate rápido. Escapa María. E ahora se ven... Vale. A ver, vamos a ver.